O presidente da Deputación e o vicepresidente presentaron os orzamentos provinciais para 2026, que ascenden a 135,2 millóns de euros, o que supón un incremento do 3,7%. Unhas contas cas que se consolida a acción de goberno, centrada na mobilidade, as políticas sociais, a cooperación cos concellos e o apoio aos sectores productivos. Este ano volvemos a presentar unhas contas realistas e creo que útiles, como dicía ao principio, que son investidoras, que son sociais, coas que continuaremos achegando os servicios públicos aos veciños e veciñas e á vez impulsamos a economía vencellada aos sectores estratégicos da nosa provincia. E tamén con débeda cero. E isto significa que non debemos, como digo, nin un euro, que non destinamos nin un só céntimo do orzamento a pagar préstamos ou intereses bancarios e que cada recurso público pode empregarse directamente en servizos, en investimentos ou en políticas sociais. Xa por áreas, preto dun terzo dos orzamentos, 41 millóns de euros, destinaránse ás políticas sociais para programas como a teleasistencia, o servicio de axuda no fogar ou a rede de centros de atención a maiores. En concreto, 11,5 millóns serán para as novas residencias en funcionamento e avanzar nos outros 9 proxectos. En este sentido, hai en obras ou en xestión de apertura 4 centros, que é o centro de Becerreá, que está xestionando a súa apertura, a Pontenova, Guitiriz e Pobra de Brollón, que están en obras moi avanzadas, e estou convencido de que algún deles poderá funcionar ou ben a finales deste ano 2026 ou principios do ano 2027. Outro dos piares das contas da Deputación é a mellora da mobilidade nas estradas provinciais con máis de 27 millóns de euros. Outro dos piares que se asenta na nosa acción de goberno é a mobilidade. O primeiro factor, eu diría, de igualdade territorial, porque a mobilidade é a que garante o acceso aos servicios, á educación, ao emprego, á sanidade, á cultura, ao ocio. Se te podes mover, poderás acceder a todo isto. Se non te podes mover, pois non. Polo que respecta á cooperación cos concellos, destínanse 22,2 millóns ao Plan Deputación, 250.000 máis que o ano pasado. Unha das grandes apostas estratégicas neste apartado será o Centro de Innovación Territorial, un proxecto pioneiro que situará o rural como epicentro das políticas de desenvolvemento, no que se investirán 850.000 euros. Unha iniciativa que servirá para acompañar, non é que nosotros vamos facer obras alí, non, o que queremos é acompañar os concellos, especialmente os máis pequenos, en que? Pois na captación de fondos, na planificación de proxectos, na digitalización de servicios públicos, na loita contra a fenda territorial. 13,5 millóns investiránse nos sectores productivos como primario, a hostelería ou a comercio, máis de 2 serán para a Granxa Galloso Castro. Un centro público único en España, no que impulsamos iniciativas de apoio á gandeiría, como a recría de Sobencas, a Granxa Experimental de Leite, onde fan prácticas os veterinarios e os enxeñeiros agrónomos, a futura Granxa do Porco Celta, que estamos para obter a licencia do Concello para poder facer as instalacións. Son instalacións que son fundamentais tamén no ensino universitario. O turismo destínase 3,5 millóns. Destaca a posta en marcha do Parque Central de Galicia. Ademais, manteránse outras iniciativas de grande éxito, como as rutas fluviais pola Ribeira Sacra ou o programa de visitas Coñece a túa provincia. Polo que respecta ás áreas que xestiona a vicepresidencia, 6 millóns de euros destinaránse ao tecido asociativo. Vinculados á cultura, ao deporte, actividade agrogandeira ou de conservación do patrimonio rural. Son recursos que chegan aos colectivos de todas as comarcas e que permiten desenvolver iniciativas tanto de ámbito galego como local e que estimamos que van chegar a máis de 800 colectivos con axudas directas. A área de rural con máis de 3 millóns de euros manterá programas como o que non arde de fomento da gandería extensiva ou da escola á granxa e cun claro obxectivo. A actividade agrogandeira ten unha importancia estratégica para as comarcas de Lugo, non só polo seu impacto económico, senón pola súa repercusión en cuestións esenciais como o equilibrio territorial ou a conservación do medio natural. Dentro da área de cultura, destínanse 3,9 millóns na rede museística, 1,5 central e outro 1,5 millón a programacións propias, entre outras partidas. Por último, no apartado de deportes, a Deputación seguirá a ser o principal soporte do deporte da provincia, tanto de base e afeccionado como profesional ou semiprofesional. Non somos o maior activo económico institucional de prácticamente todos os clubes da provincia e, sobre todo, dos clubes máis importantes. O proxecto dos orzamentos levarase a pleno no mes de novembro para a súa entrada en vigor a comezos de xaneiro.